Era un día moi fermoso de Samaín no cole da Barquiña. Unha alumna se chamaba Noa e estaba xogando no patio da Barquiña. La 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 la. Sou un zombi e te vou a chevar ao bosque encantado. Ai, que medo teño! De repente chegaron ao bosque e despois encontraron unha bruxa. Ah! Son a bruxa malvada. Que medo! Vou a facer unha cena de Noa. Ah, pero eu non son comida. Que medo teño. Pero eu teño moita fame. E logo a bruxa ti eres amiga do zombi. Sí. Ah, bueno, pero eu non son comida, teño moito medo. Que pasará? Era unha mañá moi fría no cole da Barquiña. Era Samaín. É Samaín. Que ganas teño de ver os contos de terror. Pero a min dáme moito medo, non os quero ver. Vamos pa clase. Eu vou pa fora. Hai un zombi na clase. Me parece que este zombi se parece ao profe Santi. Colorín colorado, este conto rematou. Era unha tarde moi fría. Cuando o vieito policía chegaba á súa casa. Que cansado estou de atrapar monstruos en Samaín. A ver si en hoxe... Que? Hoxe en Samaín non hai que coller monstruos. Vou descansar un rato. E de repente... Outro lobisome en Samaín. Xa estou farto de lobisomes. Voute comer. E trouxesteis outro lobisomo para casa? No, veu solo.. Vou descansar un ratiño. Pero este lobisome es moi bonitiño. Vou a darle un biquiño porque parece un caretiño. Era hora do recreo no colexio da Barquiña. Ve! Ve! Yupi! Vin un bicho verde no recreo. Ah, é o meu amigo o dragón volador. Era un día de San Maín no deserto. Que calor fai. Que medo teño. Ah. Aparta, ratonciño, ven á miña cova. Podo Gracias, pirata. Non hai de que, pero ten moito cuidado con ese zombi.